Equipados con bucinas e pancartas, preto dun centenar de traballadores de Ence e das empresas auxiliares concentráronse este mediodía ás portas da Deputación de Pontevedra. Seguir defendiendo nuestros puestos de trabajo, son 5.000 puestos de trabajo lo que están en juego. Manteñen as súas reclamacións, pero polo de momento dan marxe á confianza nas palabras da ministra de Transición Ecolóxica. Na reunión que mantiveron a semana pasada, Teresa Ribera aseguroulles que o polémico artigo 18 da Lei do Cambio Climático non afectará a Ence. Ribera propúxolles tamén a creación dunha mesa de traballo para que aínda non hai data. Nosotros, en principio, inquietos no estamos. Sí que es cierto que, bueno, ha pasado una semana y el Ministerio se había comprometido a establecer contactos con las distintas partes que iba a estar en esa mesa de diálogo. Entiendo que después de Semana Santa pues ya sabremos algo. Sabemos que estas fechas ahora son complicadas porque son pocos días laborables y que después de Semana Santa habrá ya una posición por parte del Gobierno y nos fijarán fecha. O que sí sería determinante para a continuidade ou non de Ence en Lourizán é a decisión da Audiencia Nacional. Ten que pronunciarse sobre a legalidade da prórroga da concesión que lle outorgou o Goberno en funcións de Mariano Rajoy ata o 2073. Yo he hablado con nuestros abogados y de momento desde la Audiencia Nacional no se comunica nada. Vamos a esperar, no queda outra. A protesta transcorreu de xeito pacífico, iso sí, un importante despregue de axentes da Policía Nacional vixiaba a contorna do Pazo Provincial.